Ben, comezaba o acto dicindo que por terceiro ano consecutivo estábamos aquí, estaba o Movemento Galego Socialismo, aquí no cemeterio de Imo, rendendo tributo a Xosé Ramón Reboiras Noia, a Moncho Reboiras. E para nós este non é, nin debe ser nunca un acto ritual, sino que é un acto de fonda significación política, porque rendemos tributo a un nacionalista, a un militante comprometido, a un patriota e a un revolucionario. E en Reboiras vemos o compromiso co país e o compromiso ca clase traballadora. Eses dous grandes compromisos que tamén moven hoxe a nosa organización. En definitiva tamén é a loita pola liberación nacional e social de Galiza. O contexto, o seu contexto foi o dos turbulentos anos 70, nas que a dictadura fascista daba as últimas boquexadas e preparaba o que se chamou transición. Transición nese eufemismo que ben coñecedes, porque a transición non foi nunca o que queríamos os nacionalistas naquela altura, o que quería o nacionalismo galego naquela altura, que era unha ruptura democrática co réxime, senón que consistiu na readaptación do réxime, polo tanto consistiu na consolidación do sistema capitalista no Estado español e na reconfiguración dun Estado que iba a permanecer unitario. 46 anos despois, aquí estamos. Aquí estamos tamén nós e aquí está tamén o capitalismo. O capitalismo que, crise a crise, globalizado, neoliberal, nesta altura de 2001, é o sistema dominante que debemos combater por socialmente insolidario, económicamente inxusto e ambientalmente insustentable. E o poder político, tanto os estados como os gobernos, como os partidos que forman parte do sistema, hoxe máis sometido que nunca ao poder económico e financeiro, é unha auténtica ficción democrática que temos, que hai que desenmascarar e combater. E nos temos tamén que traballar por un novo sistema económico, xusto, solidario, sustentable, e tamén por unha nova arquitectura política, onde o pobo sexa quen máis ordene. Sí, o pobo sexa quen máis ordene. E para o Movemento Galego Socialismo ese novo sistema económico, esa nova arquitectura política, só é factible desde unha perspectiva socialista. Unha perspectiva na que loita de clases é e segue a ser, era e segue a ser o motor da historia e onte como hoxe central é o papel da clase traballadora e tamén en Galiza, por suposto tamén en Galiza. Asistimos igualmente en 2011 a unha fase recentralizadora do Estado español, que coincide ca verificación do fracaso da proposta do Estado unitario que foi o Estado das Autonomías, aquel café para todos. O autonomismo reformista ensaiado pola dereita nacionalista de Euskal Herria, Cataluña, foi abortado polos poderes do Estado, o que decantou a importantes sectores sociais a prol do soberanismo nesas nacións. Soberanismo que debe guiar, sen medias tintas, a acción política do nacionalismo galego e nomeadamente do BNG, como frente política na que actuamos nós. Hoxe o BNG ás portas dunha nova Asamblea Nacional convocada para o outono, unha Asamblea Nacional que pode afondar no cambio de rumbo iniciado en 2009 cun BNG situado inequívocamente no nacionalismo de esquerdas e considerando a mobilización social como ferramenta política ou un BNG, que volva a recuar e aposte pola súa moderación tanto no plano social como no plano nacional. En ese sentido, como Movemento Galego Socialismo, debemos ter clara a importancia de fortalecer e consolidar un BNG situado claramente no soberanismo e na esquerda política. Un BNG que sexa instrumento para a defensa dos intereses da clase traballadora e os sectores populares e que poña a autodeterminación de Galiza no centro da súa axenda política. Nós temos nestes momentos a responsabilidade de contribuir a iso, e para conseguilo precisamos de dotarnos dunha organización sólida e comprometida, que sexa solidaria con nós mesmos, e responsable en canto á súa actuación política. Non queda outra que reforzar organizativamente o Movemento Galego Socialismo, activando o conxunto da militancia e ampliando a nosa base militante. O reforzo organizativo do movemento será clave no futuro e cada día máis a hora de definir as políticas a levar adiante polo nacionalismo e nomeadamente polo BNG. Reboiras tamén tiña claro que o labor organizativo era un traballo fundamental a desenvolver. El fixo, recordado antes, nunhas condicións de extrema dificultade naqueles tumultuosos anos 70, enfrontando a dictadura fascista desde a clandestinidade.
a súa entrega e a de outros moitos neses anos serviu para que o nacionalismo avanzase socialmente. Iso foi posible porque se construiu organización e construíse organización tanto no ámbito político como no sindical, no agrario, no cultural, no estudantil. E hoxe a tarefa tamén é esa, construirmos organización. Organización para enfrontar esa outra dictadura, a dictadura do capital, e para traballar por unha Galiza soberana. Dous eixos que tamén deron sentido ao compromiso militante dos Regoiras, un compromiso militante en prol dunha Galiza independente e socialista que nós, como Movemento Galego Socialismo, recollemos. E facémolo convencidos de que ese é o camiño e que máis cedo que tarde todos e todas poderemos facelo posible. ¡Viva Galiza Ceibe Socialista! ¡Viva! Bueno, como dicía Saramago, as cabezas o mellor será cortalas antes que comecen a pensar. Despois pode ser demasiado tarde. E, en efecto, no caso de Reboiras, así foi, tarde demais. Bon, despois desta cita do escritor portugués do seu ensaio sobre a lucidez, que encaixa tamén no caso do compañeiro que estamos hoxe a homenaxear, co voso permiso vou pasar a ler un texto no nome da nosa organización. Compañeiras, compañeiros, outro 12 de agosto atopámonos aquí onde Xosé Ramón Reboiras Noia recibiu sepultura depois de ser asasinado a mans da Brigada Político-Social fai xa 36 anos para lembrar a súa loita coa que nos identificamos por ser a mesma que a nosa, a da soberanía nacional e a da construcción do socialismo como alternativa máis xusta á ditadura do capital. Recordar esta data significa rendir unha xusta homenaxe a toda esa xeración que no duro contexto da represión dos últimos anos do franquismo loitou poñendo en risco a súa vida polos intereses das clases populares e que conseguiron así un resurdimento histórico da consciencia nacional e de clase que aínda hoxe é evidente. Por iso é preciso destruir a idea de que as liberdades e conquistas sociais e políticas veñen dadas e son inamovíveis, estáticas, porque efectivamente non o son, e o sistema avanza, como vemos, no camiño de involución e do recorte das liberdades conseguidas co suor e a sangue anónima de moitas e moitos como a de Moncho. Dende aquel agosto de 75 a hoxe, moito mudaron as cousas, é certo, mas non tanto en sustancia como sin na forma. Seguimos a viver nunha realidade política, económica e cultural de alineación plena. En este sentido, cómpre salientar o traballo de contrarresto levado a cabo polo nacionalismo, que demostrou unha vez máis ser a ferramenta co que defender os intereses do país e das maiorías sociais, nomeadamente a través da CIGA, que unha vez máis foi quen dar unha resposta clara aos ataques neoliberais do goberno do PSOE, que só conducen ao naufraxio capitalista. Polo demais, preocupa tamén como a liberdade de expresión e de ideoloxía fica nos nosos días vacías de contido. A criminalización mediática dos movimentos sociais e culturais relacionadas co nacionalismo ou coa defensa da lingua, xunto ao fecho ou censura dos medios independentes, van camiño de instauración dun pensamento único que hoxe no noso país é máis unha realidade do que unha ficción. Por iso, a mellor homenaxe que nós, as mozas e os mozos galegos de hoxe, podemos facer é tomar consciencia da nosa forza revolucionaria e aproveitar o legado social e político desta xeración e do exemplo de Moncho en particular, as súas sementes de vencer e poñelas ao servizo do noso país contra as batallas abertas polo españolismo, nas iniciativas na defensa da nosa lingua, na defensa da terra e da nosa identidade, no sindicalismo combativo e nos centros sociais. Moncho Reboiras é un exemplo militante daquela e de hoxe. Foi asasinado por defender as ideas de independencia e do socialismo, pola Revolución Galega, e por esas ideas continuamos e continuaremos a loitar. Moncho Reboiras, a loita continúa, viva Galiza Ceibe Socialista. Viva!